A deputada no Parlamento, Rosana Pérez, foi a encargada de presentar a Balbino González, que o vindeiro ano repetirá como candidato á alcaldía sonense polo BNG. Pérez destacou a súa capacidade de traballo e implicación en todas as demandas veciñais. Significa ser como Balbino González? Pois significa ser unha persona comprometida co seu pobo, ser unha persona que fala con todos os seus veciños, da igual que sean dun lado que de outro, hai que furar, non podemos sempre falar cos mismos, é bo abrir o abano e falar con todo o mundo. Pola súa banda, o candidato animou a todos os militantes ali presentes a creer na capacidade do seu proxecto como alternativa real ao goberno do PP. Este traballo é o que nos fai estar hoxe aquí como alternativa de goberno ao goberno municipal do Partido Popular de Porto do Son. Somos unha alternativa a goberno, pero, como ben decía antes a nosa compañeira Rosana, non só para ganarlle as eleccións é traballo o candidato. Necesitamos o traballo de un equipo, de un bo equipo, e debemos ser máis unidos e fortes que nunca. Quédanos moito traballo por diante. Nadie di que fose doado, non? Pero nós, se creemos en nos mismos, podémolo conseguir. Antes da presentación, os asistentes participaron nunha andaina pola patria, convocada polo BNG de Muros Noia, dende o miradoiro de Fonforrón ata o Castro de Baroña.